A Xunta vén de activar o Plan Sanitario de Inverno 2025-26, dado o inicio precoz da onda epidémica da gripe esta temporada, que busca previr, planificar e xestionar os recursos necesarios para responder aos picos de demanda por infeccións respiratorias agudas e garantir a asistencia sanitaria nos diferentes dispositivos das 7 áreas do Sergas, tendo en conta como base de formación epidemiolóxica as achegas da Dirección Xeral de Saúde Pública, que permite a anticipación. Unha das primeiras medidas previstas no plan no nivel de risco baixo por infeccións respiratorias agudas no que se atopa Galicia neste momento é a recomendación do uso da máscara en determinadas situacións, aínda que non se teñan síntomas. En concreto, tanto para pacientes e acompañantes como para profesionais dos centros de saúde é recomendable utilizar máscara tamén nos puntos de atención continuada e nos servizos de urxencias hospitalarias. Establécese a importancia de manter nos hospitais a actividade cirúrxica e que só se vexa afectada nas situacións de maior risco e sempre de forma temporal. Para dispoñer das camas necesarias para pacientes que necesiten ingreso por infeccións respiratorias agudas, teránse en conta actuacións en plantas de hospitalización, especialmente de medicina interna, neumoloxía, infecciosos e xeriatría, entre outros servizos. En canto á prevención, está a ser innovadora a ampliación ás persoas de 70 a 79 anos da inmunización coa vacina antigripal de alta carga. A Consellería de Sanidade incrementou tamén as medidas preventivas coa extensión ata os 11 anos de vacinación infantil fronte á gripe. O Plan Sanitario de Inverno mantén a rede de 70 farmacias sentinela. O último informe de actividade das infeccións respiratorias agudas correspondente á semana do 3 ao 9 de novembro confirma ese inicio precoz da onda epidémica da gripe que se sitúa en intensidade baixa e con tendencia crecente.